boas noites unha semana máis dende as Lerias do Moucho, programa que realizamos tres membros do Instituto de Estudios Miñoranos en directo dende a radio do Val Miñor. Hoxe cumprimos un mes en antena, o que lles fala Juan Antonio González, Carlos Meisume. Hola, Carlos. A quen teño que felicitarte pola columna de onte na Voz de Galicia denunciando o estado do Pazo dos Condes de Gondomar. E Lino Pellitero. Boas noites, Lino. Se a pasada semana falamos de cultura e de deporte con Cristina Fernández Piñeiro, hoxe imos a falar tamén de cultura, como é habitual, pero tamén de ensino, de integración social, quizás de galeguismo, non sei, cun personaxe cunha especial impronta no Val Miñor e sobre todo en Pansón. Un home que debía ter escrito o seu destiño antes de nacer, imagino, porque así pasa cas profesións. Os zapateiro ten un fillo zapateiro, un neto zapateiro, un bisnieto zapateiro, o mesmo pasa con tendeiro, ou hasta na miña familia, madereiro, meu bisavó, meu avó, meu tío e probablemente algún primo meu sea tamén madereiro, non? Esta tradición, esta herencia de oficio ben pudo ter algo que ver con o noso invitado de hoxe, como dicen, el neto de Darío Álvarez Limeses, sobriño neto de Gerardo Álvarez Limeses, primo segundo de Gerardo Álvarez Gallego e de Amalia Álvarez Gallego, que foi esposa do señado Alessandro Bóveda, non Alessandre, fillo de Xosé María Álvarez Vázquez, por suposto, irmán de Berta, de Xosé María, de César Álvarez Cácamo. Bueno, realmente parece un destiño unido ás letras, o compromiso social e a Galicia, do que tampouco é aseno o noso invitado Alfonso Álvarez Cácamo. Boas noites, Alfonso. Hola, moi boas noites. Antes de que Lino me corte, porque é habitual en el, aquí no comezo dos programas, terei que decir que, como é habitual nas Lerias do Moucho, nunha primeira parte do programa desmenuzaremos un pouco a vida e a relación co Miñor de noso protagonista, en este caso Alfonso Álvarez Cácamo, e para na segunda media hora do programa entrar máis na súa actividade profesional como escritor, como defensor da lingua e da identidade galega. Nada, Lino, ahora sí que xa é teu turno. Ahora podes empezar. Ahora non o penso e bótame. Alfonso, mira, sempre que traemos un personaxe, nos primeiros minutos pois nos dedicamos a falar deso que algúns chaman a patria de verdade, a infancia. Outros, hai unha frase que escoitei esta semana que a infancia é todo. E ti seguramente eres unha persona que tes marcada a tua infancia por personaxes que circulaban por casa, personaxes moi importantes na historia de Galicia, por escritores, como dixo pois antes Juan. E queríamos que nos fixeras unha fotografía detallada, se pode ser, das imaxes que tú tes desa infancia, non? Deses momentos donde te estás formando. Ben, a miña infancia foi unha infancia feliz. Eso deixa unha impronta definitiva para toda a vida. E por eso, moitas veces, cando recordamos excesivamente o pasado, somos alumnos privilexiados que podemos decir que afortunadamente é irrepetible, pero afortunadamente foi moi feliz. É a construcción, son os cimentos da vida. Eu tive unha sorte de non ser un neno rico, pero un neno que vivía nunha casa onde se mascaba a cultura e a literatura. Nacín rodeado de libros e de cadros, e xa digo, repito, non éramos nenos de cursis, nen nenos de clase media alta, ni moito menos. Meu pai pasou moito tranco económico, moitas dificultades, pero a cultura estaba ali na casa. Non sei se hai razóns xenéticas para este tipo de arte que temos. Supoño que sí, pero tamén hai un fondo cultural moi importante, o fondo onde te formas. Desa relación que dixeches, eu quizáis o personaxe máis entrañable de todos, o que podemos decir que iniciou toda esta serie de xeracións que nos dedicamos á literatura, foi meu bisavó, Álvarez Jiménez, que non era galego, era prácticamente galego, era de Puebla de Sanabria, pero que tiña a sensibilidade de escribir nas linguas onde el, por circunstancias familiares ou circunstancias profesionais, tiña que vivir. Concretamente escribiu en catalán, porque viviu en Cataluña, escribiu en castellano, por suposto, e foi autor de obras en galego, nada máis ser destinado a Galicia. En que traballaba para ter escrito? En Cataluña foi magistrado, diputado, non sei exactamente se da Primeira República, calculo,
El era xuiz, era magistrado. Depois foi destinado a Galicia, a Pontevedra, e ali xa naceu toda a xeración que somos todos galegos. E tú naciste no 52. Sí. No 52. Hai un conto que publicache en Contos Mamíferos, que é o Canis Fugit, que leronche un premio por el, non? Sí, o Manuel Murguía, sí. Eso, bueno, casi todos os escritores meten moito das súas vivencias, lógicamente. Aquel neno de Canis Fugit eres ti. En gran parte, sí. En gran parte. Para ben e para mal. Bueno, si eu sen darme conta teño unha temática que repito con bastante frecuencia, porque o meu amor aos cans é moi grande. Os animais me gustan moito, pero especialmente os cans. Paradoxalmente non teño un can na casa porque quero moitos cans e non me gusta terlos un piso. O día que teño unha finca algún día, pois terei cans. E entón, efectivamente, algún can que sai por aí é unha mestura de cans que eu gocei sen ser meus. Hai partes que son, claro, autobiográficas, por suposto, porque a parte que nos vivenciemos, hai que observar moito a realidade, observar o que te rodea, pero moitas e cada vez máis será así, van saindo partes da infancia, efectivamente. Bueno, xa que estás falando de infancia, a mí, como é un tema que me gusta especialmente, eu quería saber un pouco que representou en ti cando eras un neno o saber, bueno, o que lle pasara a túa familia no 36, sobre todo a teu avó, non? Bueno, a tragedia familiar foi tan grande que meu pai aproveitaba pequenas ou grandes tragedias que sucedían na casa para ese día poder ir contándonos pouco a pouco aos fillos, que éramos pequenos, e ainda posiblemente con sin capacidade de comprender todo aquela gran masacre, aquela gran injusticia, e sobre todo o castigo case exemplar que se deu a toda a miña familia, en que se contan por 6 víctimas, directas ou indirectas da guerra. Víctimas non simplemente de fusiladas, sino víctimas de desterros. Mi propio pai foi desterrado, ou víctimas de persecución hasta moi avanzado o franquismo, de cárcere e de fusilamento, claro. Entón, nós quizáis non tiñamos a memoria suficiente a formación suficiente para ir entendendo eso. Entón, meu pai, paseniño, foi nos contando aquela tragedia. Formoume, claro, formoume. El contábalo. Sí. Contóunos. Sí, porque en outras familias, quizáis con menos relevo dentro da tradición do galeguismo ou das forzas da cultura, isto ocultábase aos fillos, non? Sí, ocultouse, concretamente na propia familia de Bóveda ocultouse, pero moitas veces ocultábase por temor a represalias. No caso de Bóveda, a familia, eu son pariente de Xosé Luís, os fillos. Ainda hai pouco tempo estive coa cuñada de Bóveda, coa irmá de Amalia, pero hai pouco tempo, como 10 días, ali en Cando foi a homenaxe esta, non? Sí, pero ese homenaxe eu non pude ir estar de viaxe, pero foi días despois. E ela contounos a razón fundamental de que Amalia, a viúva de Bóveda, silenciase o de seu home aos fillos durante moito tempo, era o temor a represalias. Pero incluso na familia, o sistema democrático leva 20 anos máis ou menos, non? Incluso tardou bastante, non? Sí. Seguramente non foi hasta este ano, quizáis porque coincide que en Pontevedra hai un alcalde nacionalista que o protexeu un pouco estas celebracións, pero hasta este ano a familia non salía tanto Bueno, non, mira, cando no ano 77, en plena transición, a primeira homenaxe pública que se fixo a represaliados da Guerra Civil ou fusilados foi en Tui. Me parece que foi no 77 e aínda estaba a cousa en plena transición, e ali fomos a varias das familias represaliadas na ocasión, porque o fusilamento de Tui foi concretamente o paredón, pasaron 12 persoas ese día, máis os que hubo perseguidos polo Montaloia, e xa se fixera ali unha homenaxe, aínda con medo, aínda a furgoneta da policía estaba aí vixiante. Despois o monumento da caída xa foi hai tempo, e a homenaxe a Bóveda nunca faltamos. Bueno, claro, é unha familia que está implicada entrelazada tamén con Bóveda. A curmá de meu pai, Amalia, era a esposa de Bóveda. Teu pai fixo unha biografía de Bóveda, non? Sí. A primeira que se fixo.
Esa estuvo prohibida durante moito tempo. No, o que sucedeu con esta biografía, el que antes precisamente dixeches, me parece que foches ti dixeches Alexandro. Sí, porque hai Efectivamente, porque meu pai recordaba que Alexandre Bóveda, el a sí mesmo chamábase Alexandro. Ainda que o nome original debe ser Alexandre, pero el chamábase Alexandro. E por eso di meu pai no prólogo, no libro, digo eu, Alexandro, que non Alexandre. Porque Bóveda facíase chamar a sí mesmo Alexandro. Non foi foi secuestrada esa publicación do Banco Gallego, Banco do Noroeste. Encargaron a meu pai a biografía de Bóveda en unha serie que se chamaba Hombres que hicieron Galicia, castellano. Bueno, pues supoño que saía Rosalía, non sei que personaxes saíron antes. Entón, cando lle encargan a meu pai Bóveda, Antolín Faraldo fora a primeira da Antolín serie, Faraldo, de Paco del Riego. Exactamente. Esas distribuíronse. O que sucedeu aquí, que supoño que os mandamais do banco, ao ver primeiro a carga política e emocional que había nese libro do meu país, pois asustaronse os conselleiros, ou non sei que maniobra política habería aí, o feito é que todo o libro non se chegou a distribuir entre os clientes, porque era para distribuir gratuitamente entre os clientes do banco, e quedou nosotros do banco. Fixéronse dese libro pois copias clandestinas ou fotocopiadas, e despois, 10 anos despois, foi cando Editorial Irindo decidimos publicada, pero xa con libertade absoluta para que se distribuise. Ti en ese prólogo dices que a figura de Bóveda, bueno, isto foi no ano, non sei, 82 por aí, no? Que é moi descoñecida en Galicia. Sí, entonces, sigues pensando que sigue sendo unha persona... Vaise coñecendo, pero aínda con moitísimas reticencias. A propia iniciativa de declarar o Día de Galicia Mártir foi rexistada no Parlamento Galego, non sei se retomou o asunto. Bóveda foi algo que a xente ten que saber, así como a Castelao o folclorizaron, e entón Castelao é coñecido folclorizado, a súa dimensión política e humana pois casi está fagocitada pola propia Xunta neste momento, e de feito temos aquí o reparto das medallas Castelao, que se fai como se quen esparexe grans de millo entre as galiñas, e pa este, algúns probados antinacionalistas, antigaleguistas, se lle reparte esas medallas. Sin embargo, con Bóveda non se puderon meter, porque a figura de Bóveda é fundamentalmente unha figura política, pero foi o artífice foi o redactor do Estatuto Galego, foi o artífice, era un economista excepcional, en distintas dimensións, incluso moitos formámonos comprando, conseguindo nas partes da tarde das librerías un libro que era teu, Gerardo Álvarez Gallego, era curmán de meu pai, era irmán de Amalia e cuñado de Bóveda, aquel Vida, Paixón e Morte de Alexandre Bóveda, non, que chegaba clandestinamente de América e se mercaba nas partes de atrás de algunhas librerías. Efectivamente, concretamente a librería Monterrey. Da librería Monterrey, porque, por exemplo, Gerardo Álvarez Gallego é un importante dirixente do Partido Galeguista. Sí, ademais foi dos que non participou da escisión do Partido Galeguista en dereita galeguista, como se chamase, a que estaba Filgueira, na que se metiu tamén, bueno, non me acordo neste momento, Sexto, etc. Hai unha serie deles que foi en realidade o que lle salvou a vida, porque non participaron na Fronte Popular, esa escisión. A que machacaron foi a todos da Fronte Popular, sexa nacionalistas ou non, Entón, claro, concretamente meu avó non era do Partido Galeguista, meu avó era de izquierda republicana. Bóveda, aparte da súa dimensión política, da súa dimensión económica, ten moito que ver na fundación da Deputación da Deputación, na Caixa de Pontevedra, etc. Pero ademais, humanamente non é entrañable, non? Un hombre dunhas firmes creencias religiosas. Era tremendamente, absolutamente religioso, absolutamente católico e crente. O seu propio testamento, el mesmo manda que se dibuixase no seu cadaleito 3 cruces. E meu pai recordao como un home inmensamente entrañable, moi bo. Eu sí que esa vivencia, aínda que o meu pai lle costase falar destas cosas, pero por puro sufrimento. Eu non sei exactamente que día era do mes de agosto. Ese día meu pai andaba taciturno, melancólico, e sempre nos decía: hoxe hai tantos anos fusilaron a Bóveda. O 17 de agosto, non? O 17 de agosto, concretamente, o 17 de agosto. Hoxe fusilaron a Bóveda hai tantos anos. Ese sempre o decía. E, bueno, falounos de Bóvedas de moi pequenos.
tiña moita admiración por él, porque meu pai, cando estudiaba o magisterio en Pontevedra, foi a vivir a casa do seu tío Xerardo, que era poeta, Álvarez Limeses, e a filla Amalia, a curvada do meu pai, andaba xa de noviazgo con Bóveda, e depois casou con él, e meu pai, bueno, viviu toda esa... E todo isto a partir das orixes de Tui, non? Porque toda a vosa familia Sí, estaba moi relacionada con Tui, non? sí, bueno, porque o meu avó Darío naceu en Pontevedra, pero foi vivir a Tui, e ali casou con María Blázquez, que viña de Cuba, era cubana, española, pero filla, esa cubana, pero filla de españoles. Bueno, ali estableceu a súa consulta médica, e entón os fillos todos naceron en Tui. Meu pai tamén nacera en Tui, pero a partir da guerra e da represalia que houve, pois de Tui non quixeron saber moito, e viñeronse a vivir a Vigo. Meu pai era un viguista, Era moi viguista. absolutamente viguista, Bueno, e celtista. os traballos que fixo sobre a historia de Vigo, non? E todo, Arqueoloxía tamén. Arqueoloxía, fixo absolutamente de todo, non? Sí, aparte que era un home que se emocionaba con Vigo, el decía que Vigo era a cidade máis fermosa do mundo. Bueno, veía desde arriba, desde o Castro, claro. Bueno, poderíamos estendernos en moitas figuras da familia, non? Pero tamén a figura do teu pai é unha figura clave dentro do que vai ser o galeguismo, dentro do que vai ser a recuperación cultural, e un home que tamén seguramente vivistes a represión, antes citache de paso, non? Ele estuvo exiliado, deportado? No, meu pai estivo deportado. Meu pai tiña a súa praza en propiedade en Coia, cando Coia ainda era, pois, prácticamente... Sí, desinante, era maestro. Bueno, entre as cosas cortouse a súa carreira que estaba facendo de filosofía e letras, porque el fora secretario de Mocedades Galeguistas de Pontevedra, e entón represaliarono e mandaron fora de Galicia. Si quería non perder a súa praza, tira que non podía pisar Galicia, foi desterrado. E onde estivo? Estivo en un pobo perdido en Zamora que se chama Coreses, que nunca fun. Quantos anos estivo? Pois estivo 2 anos. O que sucede que estamos falando de que época estamos aproximadamente? falando do ano 40 e 41 aproximadamente. Sí, me parece que sí, 40 e 41. O que pasa que o irmán Celso, que morreu, foi represaliado mandando a todas as frentes bélicas que houve, e aí enfermou gravemente e morreu. Entón meu pai xa non pudo soportar tanta tristura e deixou o magisterio, que foi rehabilitado no ano 76. O sea, desde que volve no 43 hasta o 76 non lles foi rehabilitado o seu posto no magisterio. Pero, sin embargo, antes volveu a dar clase, non? Ou non? Non, xa nunca máis. Non non volveu a dar clase no Instituto Náutico Pesquero. Sí, pero a partir do 76. A partir do 76, o sea, hasta o 76 non volveu dar clase porque perdeu a plaza en propiedade. Bueno, precisamente, cosas tremendamente tristes, porque era unha vocación como ensinante moi grande. Entón tivo que amañarse no que podía facer. Hai algo que a xente de Panxón e de Nigrán non sabe, pero que é curioso. O resto da unha fábrica de cerámica que tiñan eles é a chimenea que está no camping aquí. Eso é o resto dunha fábrica que montaron entre os irmáns coa intención, para sobrevivir económicamente. Pero foi o tacho a fábrica. Eu quería ir un momento atrás, porque como dixeche que teu pai no ano 36 era mestre en Colla, non? Me parece entender, probablemente aí coincidiría tamén con Víctor Fraiz. Sí, que tamén... Probablemente. Eu, a Víctor Fraiz e a familia, coñecina, non personalmente, tería ganas de coñecelos, pero impresionoume unha esquela que saía todos os anos. Sigue saindo. Víctor Fraiz Castellanos. E toda a familia, Víctor Fraiz Villanueva. Exactamente. Unha fidelidade tremenda a ese recordo. Entón impresionoume moito esa esquela, porque, as datas en que se ven foron todos represaliados. Sí, non sei. Meu pai foi maestro en Colla, eu non sei se no ano 36 ou 35 ou 36. Sí, pois coincidirían, pero porque... é que prácticamente non tomou posesión da escola, Meu pai non chegou a tomar prácticamente posesión, porque movilizaron, aínda que xa pasara a súa idade de entrar en quintas, estivo toda a guerra no Hospital de Santiago, non enfermo, senón como axudante de enfermería, porque o seu pai era médico, ele tiña moita habilidade para curar feridas, e pasou ali a guerra. Pero das cousas, xa digo, víctimas directas e indirectas, concretamente o tío José, que era o tío do meu pai, tío de Amalia, foi a recoller o corpo de Bóveda
que estaba amortallado no cadaleito, e en ese momento empezou a chorar de tristura, meteuse en cama, estuve 2 días chorando e morreu de pura tristura. É dicir, que vítimas directas e indirectas. Sí, tamén antes dixeche que teu pai fora a casa de Xerardo Álvarez Limeses, que tamén foi fusilado, non? No, Xerardo non foi fusilado, Non. Xerardo fora fusilado Darío Álvarez Limeses, que é o pai de meu pai, o seu meu avó. Xerardo, bueno, era un home tamén moi religioso, e entón, pois, tampouco participara, era de Partido Galista, pero el foi dos que se extendieron. Se extendieron. Sí. Bueno, Si pudeses, porque fiché unha biografía de teu pai tamén, e para min é un dos personaxes clave, non? Podías facer unha síntese, un resume do que significou a figura de Bueno, Álvarez Vázquez? a figura, bueno, como pai, eu, vamos, pareceme que foi un home inesquecible para mí, que non teño nada que decir máis que louvanzas del como pai, como home amante da súa familia, como cariñoso, comprensivo, foi un home, un ser excepcional. Nunca va trascendencia pública. Pero a súa trascendencia pública, pois sí, foi un home primeiro con unha enorme curiosidade intelectual hasta a súa morte, e que sin os medios económicos e sin os aportes tecnolóxicos que pode haber hoxe en día, foi un home autodidacta que investigou en moitos eidos, tanto da cuestión filolóxica como a arqueoloxía. Era un home moi inquedo, todo lle chamaba a atención, todo lle atraía. El estaba investigando últimamente pois os comportamentos humanos indo ao máis atávico. Bueno, pois eu pasei 2 libros, un que se chamaba El mono desnudo de Desmond Morris e outro que era Comportamento íntimo, para que el fora tamén belento, bebendo das novas tendencias, non? Intelectuais. El tiña pois curiosidade por todo, era un home. Era incluso un activista cultural, non? Claro, sí, como Montafei, o Moucho, aquela serie de Castrelos, non? Bueno, precisamente agora que se está celebrando o 50 aniversario da Fundación de Galaxia, aínda outro día explicaba o Ferri moi ben nun artigo, hai que decir que antes de Galaxia estivo Monterrey, pero él tamén participou na Fundación de Galaxia. Monterrey era unha editorial con recursos, con poucos recursos, claro, económicos, pero con un bo gusto tremendo, publicando con unha sabiduría tamén atribuible fundamentalmente tamén a Luis Viñas Ortegoso, que era un home con moita sensibilidade para os libros. Estaba Cunqueiro en algunha desas editoriais? Non, pero Cunqueiro foi dos primeiros en publicar en Monterrey. Publicou, me parece que foi, non me acordo, o libro que publicou. Bueno, foi un dos primeiros publicacións foi de Cunqueiro. Cantiga nova que se chama Ribeira. Bueno, por a miña parte, unha última pregunta antes de entrar. E como se produce o entronque entre estas dúas editoriais, Monterrey e Castrelos, despois con Galaxia, cando do Partido Galeguista pois do interior decide abrir unha frente cultural? Sí, vamos a ver, Galaxia, a comunicación de Monterrey con Galaxia, bueno, Monterrey, que foi depois continuación foi Castrelos, no, simplemente Galaxia comprou o fondo editorial de Castrelos. Pero había unha convivencia entre esas dúas editoriais. En Galaxia tiña un capital moito maior que o de Monterrey. Monterrey era unha empresa familiar. Bueno, eran complementarios. Pero meu tío Emilio, que tamén era poeta, foi tamén un dos fundadores de Galaxia. E, sin embargo, era un dos participantes en Monterrey. Un capital familiar, vamos. Incluso gran parte do teu traballo, da tua dedicación literaria, está actualmente en retraducir a teu pai, non? Sí. Por exemplo, o de Na vila hai caras novas, non? Que é a traducción daquela fora finalista, non? Fora finalista na primeira edición do Nadal, na primeira edición, cando gañou Carmen Laforet con Nada. Con Nada, ese ano. Entón, como ese libro pertenecía ao fondo editorial de Destino, e Destino foi absorbida, me parece, por unha das grandes editoriais catalanas, e xa pasaron os anos de dereitos de autor que ten unha editorial sobre un libro, e como xa non había posibilidade de que se volvese a reeditar en Destino, porque todas as cosas publicáronse os premios Nadal, pero non os finalistas todos. Entón, bueno, a mí me pareceu ben traducila ao galego para que por lo menos se divulgase aquí. E fixe unha traducción que me costou bastante traballo, porque é difícil traducir a traducción é un arte moi difícil, e sobre todo
os libros perden, bueno, no caso de galego moitas veces hasta gañan sonoridade, expresividade, pero bueno, tamén tiña a vantaxe de que o meu pai eu coñecía moi ben e sabía o que quería decir no libro.